Hai cousas que contan os medios que non son creíbles, pero eu creo que se algún medio comenta eso tan, sabes, reiteradamente é por algo, porque se ten probas de que eso é verdad. Non todo o que din ás veces é verdade, pero non porque eles intenten manipulalo, porque simplemente son erros humanos. O Marca fala do Barça e do Madrid equitativamente. O Sport sempre ten que poñer a parir o Madrid. Debería haber como a especie de certificado nas páxinas, nos URLs das páxinas web no que se diga que é unha páxina oficial na que te podes fiar. Parece moi interesante como diferenciar unha noticia verdade dun bulo. Que importancia ten isto, porque pode chegar a ter moitas repercusións. Os medios de comunicación sirven para máis do que pensamos. O xornalismo na escola é unha iniciativa que xurdeu o ano pasado, está financiada pola obra social A Caixa, e o ano pasado enfocouse máis cara aos concellos pequeniños, 60 obradoiros máis ou menos, este ano ampliouse o obxectivo cara a 90. Por unha banda, queremos reconciliar os nenos cos medios de comunicación, sobre todo os offline, que non os teñen tanto a man, por así dicilo, non os teñen tanto en conta, dadas as tremendas posibilidades da era digital. Por outra banda, queremos fomentar a capacidade crítica dos nenos fronte a calquera tipo de contido que lles chega. Tamén nos gustaría moito que tuveran en conta o rol que ten o xornalista como mediador, que lles vai a separar o que é a desinformación, a mentira, a voráxine de contidos respecto do que sí que poden salvar, que sería a noticia. Botan noticias que son nunha aldea que houve unha cabaza moi grande. Onte moitos medios non saiu un ataque químico en Siria e me causou a morte de 10 veces máis persoas. Chama máis atención, tamén para que as persoas... Pero para que non se centren no tema principal. Claro, moitas veces son unha cortina cando hai unha noticia que ese medio non lle interesa cubrir. Si se tira un huevo o un líquido de cerveza, ¿eso es lo importante o son los problemas que la gente, que los vecinos, que los ciudadanos en general quieren? Non se centran no feito de que por que se fixo esa manifestación. Simplemente sacan a parte radical. O que se ve nas noticias é un feito concreto e non o contexto. Como un dos nosos obxectivos é fomentar o espírito crítico, temos que darlle a realidade según é, dicirlle, mira, hai medios que son máis partidarios deste partido político ou desta temática ou desta empresa. Eses eran moi partidarios do PP, por eso lle puxeron o Photoshop para dicir que pobre todo o que lle pasou. Unha vez de presentarlles o panorama un pouco máis crudo da realidade, lle damos outra man máis amable no sentido de dicir non está todo perdido, non todo é manipulación e sensacionalismo, evidentemente. Sempre hai profesionales que fixeron moi ben o seu traballo e isto vese desenvolto o día de hoxe co xornalismo de investigación, co fact-checking, todas as tramas de corrupción que se están destapando o día de hoxe. Intentámoslles dar un pouco as dúas caras, sobre todo ser o máis completos e obxectivos que podamos. Os medios de comunicación están para servir a nós, a sociedade, como un servicio social e, por outra parte, para levantar ampollas, e sobre todo no espectro político, porque moitos de... O que buscamos co cuestionario inicial é recoller un pouco a idea previa que teñen os rapaces acerca de todo o que imos tratar con eles e a visión que teñen dos medios de comunicación en xeral. E logo no final buscamos facer un feedback e recoller un pouco do que puido significar para eles o taller, que conceptos puideron cambiar deles e finalmente sacaron algún garao en limpo de toda a información que lles demos. Se xa poderían dicir, pois para isto sirve o xornalista, para isto é a noticia. EPDLab significa Laboratorio de Educación para o Desenvolvemento. Entón, o noso que facemos é traballar diversas temáticas relacionadas coa educación para o desenvolvemento, dende a soberanía alimentaria, as migracións, xustiza social, sexismo, pero todo isto facémolo a través das narrativas digitais, sobre todo do que chamamos as micronarrativas. Traballamos memes, aplicacións que fan dobraxes, gifs. Estou farto de que as mulleres non sean como os homes. Teñen dereito a ser libres. Neste proxecto participan cada ano 5 institutos galegos de 5 zonas diferentes. Sempre buscamos que o contexto sociocultural sexa moi diferente, entón sempre hai 5 institutos galegos e un grupo en El Salvador que tamén participa no proxecto, basicamente enviando videocartas, é dicir, utilizamos as grabacións de vídeos nos móviles para fomentar a comunicación e o diálogo intercultural. Bueno, nosotras como mujeres a veces nos
no dejan que hagamos cualquier cosa, como digamos un caballero empieza a ser machista y solo porque una muchacha quiere agarrar un martillo empieza a que vos no podés. No sé si en España pasa eso. Aquí en España no hay tanto machismo como en tu país, pero es cierto que en algunos casos se está aconteciendo. En nuestro colegio nos enseña que hombres y mujeres somos iguales. O que queremos basicamente é dar as ferramentas ou as claves mínimas para comprender os discursos mediáticos. Neste sentido, incluímos tanto a información, de aí que fagamos un telexornal, de feito facemos un falso telexornal para denunciar comportamentos discriminatorios e para reflexionar sobre a linguaxe, que penso que dende os medios temos moito que pensar aí sobre como facemos. Se detiene una panda de señores con traje de raza blanca y españoles por corrupción, estafa y... É importante que coñezan tamén os procesos. Crear calquera peza audiovisual ou escrita ou un podcast ou que sexa non é cousa de así. É o noso obxectivo último, que pasen de ser consumidores pasivos a isto que falamos prosumidores activos, non? Teñen as ferramentas e teñen a técnica, teñen todo para ser quen de contar as súas propias historias e representar a realidade como eles queren. E, sobre todo, teñen que ter as habilidades e as ferramentas necesarias para identificar se esta información é o que eu estou buscando ou non, basicamente para ser independentes, coherentes e cidadáns libres ao final, non? Unha das primeiras cosas que nos traballamos no EPDLab é o tema da obxectividade e a subxectividade. É algo que moitos damos por feito, moitas veces damos por feito que os xornais, os telexornais, todos son obxectivos, eles chegan, ven a realidade e a contan, pero non é así. E os que somos do xornalismo ou de comunicación sabemos que iso é imposible. Entón, para iso, utilizamos as portadas de 4 xornais o día da folga xeral do 2012 en España. Entón, o que facemos é dividir por grupos, cada grupo ten unha portada dun xornal e ten que contar aos demais que foi o que pasou. Normalmente o que se xera é un debate entre a clase porque hai alguén que dice non, pero se foi super violento, non, pero se foi super ben, hubo un mogollón de xente. Entón, todo iso utilizamos para que vexan que, segundo, quen vexe a realidade a conta dun xeito ou do outro. É verdade que o poder da sociedade, da familia, dos amigos, do noso día a día e, sobre todo, dos medios omnipresentes é moi importante. Pero ainda así sí que ves cousas que lles quedan e sobre todo o mellor é cando os atopas o ano seguinte contanche, pois lembras aquelo que falábamos do sexismo, da representación da muller e do home, pois fixeime nesta peli, ou fixeime nesta serie, ou fixeime que outro día en tal xornal dicían isto, realmente non era así. Sí que lles quedan moitas cousas e eu sí que vexo unha evolución dende que, sobre todo, non só a nivel de contidos, como cosas como as que vimos aquí hoxe, o debate en grupo, a liberdade para opinar, e para non ter medo se o que digo é correcto ou non é correcto, senón simplemente para dicilo, iso sí que hai unha evolución moi clara. A conclusión que saco é que de primeira man, ao millor, non están moi familiarizados co que é este tipo de rutina, sobre todo co tema dos bulos, a desinformación e a letra pequena das aplicacións, e unha vez que paso o taller, pois vexonos moito máis involucrados, concienciados, e que sí que van a mirar máis medios e que cumplimos os obxectivos, por así dicilo. Hai que xulgar, comparando, sobre todo, entre diferentes medios con distintas opinións, porque se son todos da mesma ideoloxía, pouco vas comparar. Coller toda a información posible, a mínima que se desconfíe, mirar todo, cantos máis periódicos, mellor. Para non ir como borregos, crendo todo o que nos din. Os nenos desde pequerrechos están expostos á información, aos telediarios, telexornais, á radio desde pequerrechos. Entón, estás aí metendo unha información que eles, nin mesmo os pais ao mellor saben como dosificar. Recibimos un montón de inputs e moitas veces non temos as ferramentas para saber se son verdade ou non son verdade, se a veracidade implica verdade, que non é o mesmo. Entón, eu sí que penso que a análise do discurso, do significante e o significado mediático, iso teria que estar presente na educación de xeito transversal. Entón, sí, para min sí que deberían ser contidos que estean dentro. E, sobre todo, tamén o tema do diálogo intercultural, ver como viven e como é a realidade noutros sitios. Entón, se queremos cambiar algo na sociedade, por onde hai que empezar sempre? Pola educación, pola escola. E para que a xente adulta do día de mañán poida cribar a información que lle ven dos políticos ou de calquera outra fonte, hai que empezar pola xente nova de hoxe. Para mí este tipo de contidos deberían estar presentes de xeito transversal nas aulas.